Ola, sabías que as lixivias, os deterxentes e todos os produtos de limpeza, de aseo que usamos no fogar poden ter compostos tóxicos? No vídeo de hoxe imos ver os pictogramas que che avisan deses tóxicos. Así que empezamos! Somos conscientes de que no fogar usamos unha morea de produtos químicos que son nocivos para a nosa saúde se non os usamos correctamente. Mais, que é un produto químico? É unha substancia perigosa que se usa para determinadas e concretas cousiñas. Serven para desinfectar como as lixivias, para limpar como os deterxentes, para a louza, para a roupa. Tamén os hai para eliminar pragas, por exemplo, os raticidas. Sabías que para identificar a perigosidade destes produtos tóxicos existen uns pictogramas que che informan dese perigo? Os pictogramas son debuxos esquemáticos que nos dan información. Ás veces incluso a mensaxe é transmitida por varios pictogramas seguidos. Por exemplo, se ves este debuxo nunha porta, está claro que vas a entrar nun sitio onde hai que ter precaución e seguir as normas para non levar un gran susto. Os pictogramas que podes atopar nos produtos químicos de uso máis habitual son os que podes ver a continuación. Empezamos cos pictogramas que indican perigos para a saúde. Hainos corrosivos. Son corrosivos aqueles produtos que teñen a capacidade de ir desgastando e corroendo diferentes materiais. Tóxicos e nocivos irritantes. Estes produtos son como un veleno e poden causarche serios problemas de saúde. Imos agora cos pictogramas que amosan perigos físicos e químicos. Explosivos significan que hai perigo de que algo estou. Por exemplo, nas fábricas de foguetes artificiais atopamos este pictograma. Inflamables.
Este pictograma nos avisa de que estes produtos poden prender lume con facilidade. Comburentes. Estes produtos poden activar o lume ao estar en contacto con outros, o oxíxeno é comburente. E rematamos cos pictogramas que indican que hai perigo para o medio. Tirar estes produtos tóxicos no entorno pode causar danos irreversibles nos ecosistemas tanto mariños como terrestres. Imos resumindo. Cando usamos produtos debemos ver as etiquetas que traen para saber que non debemos e podemos facer con eles. De facelo así, cuidaremos non soamente da nosa saúde, senón tamén do noso entorno e dos nosos ecosistemas. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... Investiga. Este pictograma avisa do perigo de contraer unha enfermidade. Cal? Solución. Este pictograma avisa do perigo de contraer cáncer. Moi ben. Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.